tardes. Bueno, que hoxe nos convoca aquí un libro da profesora Esperanza Mariño da Vila. Ela agora firma Esperanza Luz. Tería que decir que non me gustan os nomes compostos. Eu levo máis de 150 anos chamándolle Esperanza Mariño e agora acabo de ver que pon neste libro Esperanza Luz. Bueno, é unha tendencia sobre a cual eu teño falado e penso seguir falando, eso dos nomes compostos. Pero, bueno, a autora non lle parece mal que, como levo 150 anos chamándolle Esperanza Mariño, non lle chame Esperanza Luz. O libro que hoxe presentamos ten un defecto en absoluto atribuíble á autora, que é unha eiva da editorial, porque o libro que aquí vostedes poden ver é obra poética de Isá Díaz Pardo. Está precedido dun antetítulo que é a mensaxe entre as sombras. Que eu sempre póñome na posición do editor e, sobre todo, dunha persoa que quere mercar un libro. Agora alguén chega aí, ponse diante do escaparate e dice: este libro de quen é? Podía ser de Einstein, podía ser de Aristóteles, bueno, de Aristóteles probablemente non, de Einstein tampouco, pero podía ser de Ramón Nicolás, un dos grandes críticos literarios que ten hoxe Galicia, e persoas que non teñen moito interese por Díaz Pardo, pero si teñen interese polo autor do libro que se anuncia, neste caso Ramón Nicolás, entran e mercan. Quen é o autor deste libro? Obviamente, se facemos caso ao que aquí se indica, obra poética de Isá Díaz Pardo, aquí hai poemas de Díaz Pardo. E, en efecto, hai poemas de Díaz Pardo. Pero o libro, con todo o respeto para a editorial Xerais, que foi durante moitos anos a miña editorial, sobre todo na época do gran editor Manuel Bragado. Eu teño publicado aí nos últimos 20-25 anos máis de 12 libros ou de 13, con todo o respeto para esta editorial, non acertaron. Tiñan que poñer Esperanza Mariño da Vila ou Esperanza Luz, eso xa é outra cousa. Sí. Logo, obra poética de Isá Díaz Pardo, porque este é un estudo sobre a poesía de Isá Díaz Pardo. Obviamente, para facer un bo estudo da poesía de Díaz Pardo, o autor do libro, a autora neste caso, ten que ter en conta os poemas. E o mellor que pode facer polo lector é ofrecer os poemas do libro. Por lo tanto, como os poemas, algúns son relativamente longos, outros non, ofrécenos todos. Por lo tanto, lemos a obra poética de Díaz Pardo e, nas páxinas pertinentes, atopámonos os comentarios que fai a autora do libro. Eu xa que comentara privadamente a Esperanza hai bastante tempo, quero dicilo aquí. Por lo tanto, isto, na segunda edición, terá que poñerse Esperanza Mariño da Vila, obra poética de Isá Díaz Pardo, e está ben o antetítulo que explica moi ben a autora a mensaxe entre as sombras. Eu veño aquí a presentar o libro, pero de feito eu creo que habería que facer unha pequena presentación, non moi pequena, pero vai ser pequena, vai ser breve, da autora do libro, porque non todo o mundo, e máis neste mundo en que as letras contan pouco, ten as suficientes noticias sobre os 300 ou 400 ou 600 autores e autoras, como se di agora, autores e autoras, que é unha cousa antiestética, que hai hoxe en Galicia. Esperanza Mariño é profesora de Instituto de Lingua e de Literatura Galegas. Neste momento está no Instituto do Sar, dentro da cidade de Santiago,
estivo hasta hai pouco no Instituto de Cacheiras, que estaba pretiño de Santiago, como saben vostedes. Esperanza Mariño, hai moito tempo, eu dicir, hai moito tempo, son consciente de que é unha muller que tampouco ten tantos anos, pero dentro da súa idade leva moito tempo como investigadora, como estudosa do fenómeno literario galego, tamén do fenómeno literario asturiano, traballos seus sobre Lorenzo Varela, sobre Lamas Carvajal, sobre Curros Enríquez, son entre as persoas que nos dedicamos a estes mesteres ben coñecidos. Ben, isto sería suficiente unha profesora de lingua e de literatura galegas que eu creo que ten fundamentalmente, parte da súa vocación de profesora, que xa fai falta vocación para ser hoxe profesora, xa fai falta vocación, é moita, porque non axuda ninguén, en menos a consellería, en menos os inspectores, etc. Eu isto podo decirlo agora, xa estou xubilado. Pero bueno, tamén o decía. Tamén lo decía. Pero o que tamén para moita xente que nin siquiera ten noticia de que é profesora, de aí lle ven eso que en latín se chama pro pane lucrando, porque normalmente comemos desa profesión, que pode ser a de profesor, a de zapateiro ou a de vendedor de libros. Unamuno decía que comía da súa cátedra, era catedrático de Filoloxía Grega na Universidade de Salamanca, pero como tiña 6 fillos, a muller, etc., pois a cátedra non daba para tanto. Vivía en parte da literatura, sobre todo dos artigos que se publicaban nos periódicos, no caso del que eran bastantes. Es decir, yo como de la cátedra y ceno de los artículos que publico en distintos periódicos de España y de América. Ben, casi todos nós, eu tamén fui un catedrático de literatura, o Ramón Nicolás, foi uno Estela e outras persoas que probablemente están aquí. O noso pro pane lucrando para gañar o pan é a profesión esa, neste caso, profesor de literatura, ustedes que acabo de mencionar. E logo a investigación casi sempre costa diñeiro, a investigación literaria, a investigación en xeral, en letras. Pero, bueno, hai persoas que teñen esa vocación, que teñen ese compromiso, que teñen ese entusiasmo, e isto é bo para a profesión que lles dá de comer, porque unha persoa que investiga, unha persoa que te está facendo preguntas aos textos, unha persoa que se está interesando pola vida e pola obra dos autores que ao día seguinte ten que explicar aos seus alumnos no instituto ou na universidade, no centro de ensino, onde sexa, realmente o investigador que esa persoa leva dentro está favorecendo a súa condición de profesor. Eu non imagino a Esperanza Mariño fora da investigación, fora das bibliotecas, fora dos arquivos, fora dos libros, fora das tertulias literarias, e non a imagino fora do que se chama o mundo literario. Tan no mundo literario que hoxe vai nos presentar, ela máis que a min, un libro sobre Isá Díaz Pardo. Por si non o saben, en Galicia existe, desde hai 11 anos aproximadamente, o ano seguinte ou 6 meses despois de morrer Isá Díaz Pardo, un grupo de amigos, entre eles eu, creamos unha institución que se chama Academia Real Isá Díaz Pardo. Non Real Academia, que iso molestaría moito, porque Real ten que ver cunha cousa anacrónica que existe en algúns países que se chama monarquía. Non sei en que países existe, pero en algún país existe algunha monarquía. En algúns países monarquías presentadas por delincuentes, como un tal Juan Carlos I. Se non o digo eu, digo os juíces, os abogados e tal. Si non, non o diría, claro. Si non, non o diría, porque a presunción de inocencia está aí, como dicía Pablo Casado o outro día.
Pois a academia decidimos chamala Academia Real, dicir, unha academia que ten que ver coa realidade. E se alguén, señoras e señores, desde hai 80 anos aproximadamente, estivo na realidade, sobre todo na realidade de Galicia, na súa realidade social, cultural, política e económica, foi Xa Díaz Pardo. Quizáis eu son a persoa das presentes a máis privilexiada para falar de Díaz Pardo. Primeiro porque probablemente son o menos novo dos que estamos aquí. Polo tanto, a circunstancia esa dá lugar a que eu, se cadra, coñecín a Díaz Pardo moito antes que calquera dos presentes. Non sei ben cando o coñecín, porque nos últimos anos que eu era profesor na Universidade de Santiago e case sempre dormía na casa del, que era o IGI, o Instituto Galego de Información, ali nas aforas de Santiago, e falábamos moito. E eu un día pregunteille: Isaac, ti ías a punto de cumprir 16 anos nunha manifestación que eu vin o 1 de maio de 1936. Pasmen, se fíxense cantos anos tengo. Eu tiña 7 anos. E eu vivía nesta rúa, Rúa Urzaiz, pero un pouco máis abaixo. Despois do murallón da estación, había unha taberna que era de meus pais, onde eu nacín, e naceron dos meus 4 irmáns, 2 máis, que se chamaba El Recreo. Pois ben, o 1 de maio é unha manifestación asombrosa, porque é a única manifestación que hai en Galicia. As forzas do Frente Popular, o Frente Popular acababa de triunfar o 16 de febreiro de 1936, e a manifestación decidiuse facer, bueno, eu creo que pensando que Vigo era a cidade máis industrial, con máis obreiros, etc., etc., estaba máis no espírito do que se chamou daquela o Frente Popular. E o meu irmán maior era pioneiro roxo, e ia na manifestación. Eu estaba desexando ver a manifestación para ver a meu irmán. Eu daquela non era a Marx, eu era un analfabeto. Tiña 7 aniños, ninguén me falara de Marx. Ese día oín por primeira vez unha canción marxista, que lla cantei a Díaz Pardo o estribillo: que viva Lenin, que viva Carlos Marx, que viva la Tercera Internacional. Desde os 7 anos era o que iba cantando Díaz Pardo toda aquela xente e o meu irmán. E o día que lle cantei isto, que é o estribillo da canción, Díaz Pardo durante 10 minutos estivome cantando a canción completa, que eu non sei, pero que el sabía. E eu dixen: eu vim pasar a un rapaz así delgado e tal, moi flaco e tal, non serías ti, pois sería eu. El iba nesa manifestación. Pero bueno, o noso primeiro encontro de índole intelectual ou cultural e tal é bastante posterior, é alrededor do ano 1960. E todo isto que acabo de contar non o conto por min, conto por el, porque Díaz Pardo é unha personalidade que aínda non se publicou a biografía que merece. E iso que hai moitos libros sobre todo colectivos, nos que en case todos colaboro eu, tratando de examinar algunha das moitas facetas del. Porque hai, hoxe, se se fixeron enquisa no país, moita xente dirá: Díaz Pardo foi un ceramista, certo. Díaz Pardo foi pintor, certo. Díaz Pardo foi dibuixante, certo. Díaz Pardo foi escritor, certo. E como escritor foi ensaísta, foi colaborador nos periódicos, tiña nos últimos anos da súa vida unha entrega semanal na Voz de Galicia que se titulaban Crónicas dun inconformista. Pero foi moitas outras cousas. Foi un empresario. E cando se di a palabra empresario, entre xente que supoño que de esquerdas, vostedes retráense un pouco. A palabra empresario, así entre nós, non ten boas connotacións. O empresario parece que é un capitalista opresor. Bueno, todo capitalista polo feito de ser é opresor. Non o digo eu, din nos manuais de economía.
que vou dicir eu, que eu non sei de eso nada. Pero é curioso porque Díaz Pardo, todos vostedes saben, que o primeiro museo de arte moderna que houve en Galicia, e que existe, e que está en Sada, no castro de Osedo, onde está a cerámica do castro, a primeira cerámica en Galicia que tivo el, pois ali está o Museo Carlos Maside. Como se montou ese museo desde o edificio e logo os recursos que fan falta para o seu mantemento e, sobre todo, a adquisición de obras para que o museo teña sentido. Bueno, pois eso era o diñeiro da empresa, porque unha cousa que os marxistas recalcitrantes chamamos plusvalía, é dicir, o capitalista sempre lle paga ao traballador algo menos do que el produce. E iso en que pode gastalo o capitalista? Tamén en ampliar o seu capital, para seguir explotando tamén a outros traballadores. Pero claro, tamén pode gastalo en campos de golf, mercando cabalos de raza, tendo amantes no Caribe, de moitas maneiras teño entendido polo que se lee nos periódicos. Sí. Sí, entón, Díaz Pardo nada. Os que coñeceron a Díaz Pardo debeu de mercar 40 anos antes de morrer un mandilón co que andaba un trasiño para os seus 40 kilos, comía como un pisco, comía como un paxariño. Bueno, Díaz Pardo non deu gastado o xornal que el debería cobrar como se fose xornaleiro, se fora traballador, nin siquiera gastaría ese xornal. Polo tanto, unha boa parte dos beneficios da empresa foron para construir o Museo Carlos Maside e mantelo, ou foron para crear a editorial Edicións do Castro, a editorial máis filantrópica que deu a historia de Galicia desde que existe Galicia. Miles de libros se publicaron ali. Raro era o autor novel de 18, de 20, de 20 anos, con un libro de poesía ou con un libro ou cunha novela ou co que fose, que non petase na porta de Díaz Pardo e casi sempre se lle abriu. Certamente, moitos deses libros non teñen importancia, pero tiveron a oportunidade de publicar ese primeiro libro. E logo outros libros moi importantes, pero pouco comerciais, publicounos el, que envexa o catálogo de Edicións do Castro, que está publicado un ano ou así antes de morrer Díaz Pardo, quedará asombrado do que ali se publicou. Todo isto saía dos beneficios, tanto que aquí está a raíz ou a causa da desfeita que hai contra Díaz Pardo nos últimos anos. Os propios socios que el metera dixeron non, nos preferimos ter amantes e cabalos no Caribe. Sobre todo amantes. Porque os cabalos van caros, teño entendido, cousa que leí últimamente. E nós queremos que eses beneficios non nos importa o Museo Carlos Maside, non nos importan os libros de Edición do Castro, non nos importa que Díaz Pardo, en colaboración con a editorial Renacimiento de Sevilla, sexa hoxe no mundo a mellor editorial como editorial que publica libros sobre o exilio literario español, que aí se publicaron polo menos 25 grosos volumes. Todo isto facía Díaz Pardo. Todo isto facía Díaz Pardo. E esa foi a desfeita, a desgraza, o declive, a hecatombe de Díaz Pardo, que o botan da súa propia casa en Santiago e que vai pasar os últimos anos xa coa saúde bastante quebrantada e con bastantes anos de idade, bueno, nunha situación que só os que lle querían e tiveron ocasión de tratalo tamén neses momentos saben ben. Este é o Díaz Pardo polo que un grupo de amigos todos os anos nos reunimos en Boisaca, na súa tumba laica, porque é un dos primeiros intelectuais galegos que non se enterrou por eclesiásticamente, enterrouse civilmente. Se agora facemos
a nómina dos escritores galegos que pensamos que non ian a misa, que eran ateos, que eran volterianos, que non creían en Deus, Manuel María e tal, todos se enterraron pola católica. O primeiro escritor que se enterra pola non católica foi o poeta de Ourense, Antonio Tobar. Díaz Pardo tamén se enterrou como tiña que ser enterrado, naturalmente en coherencia coas súas crenzas. E ali nos reunimos todos os anos, e a partir do ano que ven vamos facer en primavera, non no inverno, porque el morreu en decembro, e casi sempre fai moito frío, chove, temos problemas, e moita xente morre ali. Pero por solidaridade con Díaz Pardo, para acompañar. Que bueno. Bueno, a Esperanza que ten asistido a varias edicións sabe que máis ou menos é así. O gran Díaz Pardo. Pero hai unha cousa, e sempre que eu teño ocasión, e hoxe, aínda que non madean, eu tomo pola miña man, Díaz Pardo foi o ceramista, o dibuixante, o pintor, o articulista, o ensaísta, foi tamén un conspirador. O Díaz Pardo que recibía a muller de Franco no verán, ali en Sargadelos, porque a muller de Franco ia de visita, era a muller do xefe do Estado, era Leticia Ortiz daquela. Como o xefe da institución non vai ter a cortesía de recibila? Pero, mentras cunha man saudaba a dona Carmen Polo, que creo que era unha ladra, en galego, o feminino de ladrón é ladra. Non porque ladre, sino porque era unha ladra. Pois, coa outra man, el mandaba diñeiro ao director del Ruedo Ibérico, París, a editorial dun anarquista valenciano, que era moi amigo de Díaz Pardo, e donde se publicaron algúns dos libros antifranquistas máis importantes. Constame que un señor do que quizáis teñan oído falar algunha vez, Manuel Fraga Iribarne, cando era ministro de formación e cinismo, ou digo de información e turismo, pois este home non dormía moitas noites pensando na editorial Ruedo Ibérico, porque os libros entraban clandestinamente. Eu mesmo teño adquirido libros, se aquí hai xente que estudou en Santiago, como Estela, nos anos 70, nos 60, no portal aquel de Eduardo Hernández, a quen os estudantes chamaban o xudío, porque cobraba un pouquiño de máis polos libros. Non é certo, porque de vez en cando a policía incautaba de libros. El tiña na trascenda libros comunistas, republicanos e tal, e libros pornográficos tamén, que tamén tiñan moito éxito. Eu adquirín algún dos libros del Ruedo Ibérico ali. A editorial Ruedo Ibérico está financiada en parte con diñeiro clandestino de Isa Díaz Pardo e de Luis Sebane. E eles mesmos publicaron este libro. Este é un libro do ano 66. Este é unha edición facsimilar que fixemos en vida de Díaz Pardo, cun prólogo meu. Este é o libro que no ano 66 lle sacou o sono a quen era o ministro de Información e Turismo, a Fraga Iribarne, porque é un libro, primeiro, contando todas as canalladas que a sublevación franquista fixo no período da Guerra Civil e no da posguerra en Galicia e fora de Galicia, pero sobre todo en Galicia. Era un libro de resistencia e era un libro para alimentar o espírito das persoas que daquela máis ou menos estábamos na disconformidade ao franquismo e necesítanse libros. É dicir, a xente como sabía, por que sabía eu algo de Alexandre Bóveda ou do comunista Benigno Álvarez que o pasearon morto polas rúas de Ourense, etcétera, etcétera, por libros como este. Quen se meteu no ano 64 con Fraga Iribarne? Aqueles que, como a min, viviron no ano 64, saben que un bo día erguémonos ás 9 da mañán, aquí en Cartaxena, en Ribadavia, en Betanzos, en Almería, en Barcelona, en Tarragona, en Huesca, e apareceron as cidades empapeladas cun cartel que decía
25 años de paz. Aqueles 25 anos de paz. Pois ben, quen pode denunciar esta obscenidade protagonizada polo dinamismo de Fraga Iribarne? Pois un home como Celso Emilio Ferreiro, pero que firma Xoán Casal de Rei Petán. Cuidado. Pero aí quedan España, sangre e area, 30 millóns de farrapos atados a unha cadea. Todos levan sobre a faz un carimbo de tristura, 25 anos de paz. Paz de cuartel, paz de preso, paz de pobo asoballado, paz de pau e tenteteso, paz do conde de Fenosa, gran cabaleiro de industria que asulaga a terra nosa, o embalse de Castrelo de Miño. Paz de osario e cimenterio, paz de chaira inhabitada, paz de oprobio e cautiverio, paz de mazmorra e censura, paz de mansos periodistas lambecús da dictadura, paz de roubo financiado, paz de pulpo monopolio, paz de fusilo apuntado, paz de bispo troglodita solideo insolidario, don opas hermafrodita, España, sangue e area, 30 millóns de fantasmas van pasando en esta dea. Isto é genial, é genial neste xénero, o xénero satírico, que en opinión de algúns teóricos da literatura non é poesía, é outra cousa, pero bueno, como sátira é genial. E Celso Emilio é o Quevedo que deu a literatura galega. Non hai un poeta con tanto estro satírico, con tanto ferrete, con tanto aguillón como Celso Emilio Ferreiro. Foi en galego e no século XX foi o noso Quevedo. E, evidentemente, estes textos publicounos sempre anónimamente ou pseudónimamente. Hai, por exemplo, un soneto a Franco, que é contra Franco, en que aparece a palabra cabrón en cada un dos 14 versos. É lástima que non fora un soneto con estrambote, porque así aparecería máis. Solo no último aparece a palabra cabrón 2 veces. Cabrón de la cabrona clerecía, porque a clerecía tamén. E eu estou presentando un libro de Esperanza sobre Isá Díaz Pardo, pero eu quería que tivesen unha imaxe de Díaz Pardo. Este é o Díaz Pardo editor, é o Díaz Pardo que apoia económicamente a editorial Rodibérico, que está en París. E este libro Galicia Hoy é un libro que organizaron entre Isá Díaz Pardo en Galicia, que asina como Santiago Fernández, e Luis Seoane en Buenos Aires, que asina como Maximino Brocos, porque se puxeran Díaz Pardo e Luis Seoane estaba no exilio, pero Díaz Pardo iría á cadea, porque a cantidad de inxurias, como dirían os xuíces da época, os xuíces que consentiron que os presos foran torturados, é dicir, aqueles xuíces que non creían na xustiza, aqueles xuíces que estaban ao servicio do nepotismo, etc. Naturalmente, Isá Díaz Pardo tería 30 anos de prisión. Este é o Díaz Pardo, o gran Díaz Pardo. E, con motivo da aparición, eu non me esquezo de que viñen presentar o libro de Esperanza Mariño. Con motivo da aparición hai meses deste libro de Esperanza Mariño, algunha xente tenme preguntado, pero o polifacético, o multifacético Díaz Pardo tamén era poeta. Bueno, eu dixolles, Díaz Pardo era todo, era casi Deus. Díaz Pardo, que non creía en Deus, era el Deus. Era el. E nós sin decatarnos. E nós seguimos sendo ateos. Non sei por qué. Non sei por qué. Pois Díaz Pardo, claro que cultivou ese xénero literario. E eso sabémolo en grande, desde o libro de Esperanza Mariño, porque ela dedicoulle, constame, e non podía ser de outro xeito, bastantes horas a tratar de ver canta publicación hai na época de Díaz Pardo, donde podía aparecer, como na revista Aturuxo de Ferrol, un poema, e así é, de Díaz Pardo,
cun pseudónimo que é Xalo, que tamén hai que sabelo interpretar. Pero eu diría que o grosso, salvo que, mellor opinión, naturalmente, de Esperanza Mariño, o grosso da poesía de Díaz Pardo son 4 cartéis de cego que el fixo. Que é un cartel de cego? Claro, como vostedes son tan novos, non saben que é un cartel de cego. Pero eu, que aos 7 anos tive o privilexio de ver unha manifestación como a que dixen, tendo eu 11 ou 12, nunha feira de Ribadavia, eu vin a un cantor cego co seu violín, máis ou menos desafinado, non a unha nena, a un rapaz pequeno e a unha muller. A muller, sobre todo, tiña unha especie de sombreiro que iba entre o público recollendo o que o público lle daba por cantar en aquele romance de cego, un can ou unha cadela, xa non sabe, un can era unha moeda de 10 céntimos, e unha cadela, que por certo, aí é onde estaba a inscripción aquela Francisco Franco, caudillo de España, por la gracia de Dios, que é unha blasfemia. Por isto tiña que ser excomulgado. Eu recordo que unha vez veu a miña aldea, tendeu 12 anos, un francés, un rapaz francés, que claro, que presumía de listo, sabía francés, eso en primeiro lugar. E decía, pero que desgraciados sodes vos, estou traducindo do francés. Porque nós temos un presidente alá en Francia que é elixido pola xente. Votamos a este porque é o mellor programa, etc., porque é máis honrado. E dixo, non, pero nós ainda máis que vos somos, porque eu daquele era franquista, aos 11 anos. Sí, un franquista tremendo. Sí, nós temos un presidente que o elixiu Deus, que se equivoca menos que esa xente, que aí hai analfabetos e tal e cual, votando en Francia. Eu era tan inocente que pensaba, claro, caudillo de España por la gracia de Dios. Que país tiña ese privilegio? É certo que se pasaba fame, é certo que a xente emigraba, pero que morría. Logo decíanme algúns, pero librounos do comunismo. Eu non sabía o que era o comunismo, pero pensaba que o comunismo era como un dinosaurio, unha cousa así. E claro, librarnos dun dinosaurio sempre está ben. Eu vivín hasta os 12 anos moi agradecido a Franco, porque aquilo de que nos libraran do comunismo, aquilo era impagable. Isto parece broma, pero o meu diálogo con este señor francés, con este rapaz que era do meu tempo, máis ou menos, é que estaba moi orgulloso do seu sistema democrático ali en Francia. Pois botaban unha cadela, que eran 5 céntimos, un can, moeda de cobre, e o cantor cantaba, e mentras o neno, cun punteiro, había 10 ou 12 cartéis, iba, eu era o crimen de Cuenca. Aquí aparece o asesino, ali aparece a muller maltratada, ali chega a Garda Civil e prende o asesino, ali torturan o asesino, porque, bueno, recordade a película de Pilar Miró, cuidado, e tal e cual. É a única experiencia que teño de ver un cartel de cego as 3 dimensións, a literaria, o romance que se cantaba, a musical, porque era cantado, e a plástica. Pois ben, Díaz Pardo, e isto vou contar aquí, porque non o tiña nin por que saber quen máis sabe destas cousas, sobre o cartel de cego, Esperanza Mariño. Un día, alá polo ano 69, Díaz Pardo viñera a Lugo, eu estaba en Lugo, estuve en Lugo do 60 ao 76, estando na miña casa, dixo, hai que facer un tipo de literatura que chegue a xente, porque, bueno, escríbense grandes libros de poemas, novelas, pero que cheguen a xente, como chega a Memorias dun neno labrego, que xa daquela vira a segunda edición, que fixemos ele máis eu, ele fixo as ilustracións e o prólogo. Memorias dun neno labrego apenas era coñecida porque se fixera a primeira edición do ano 61 e pasara casi sin pena nin gloria ali en Buenos Aires. Pois ben, hai que facer algo así que entre tamén polos ollos e misturar as artes, a arte plástica coa música e co texto literario.
Entonces hai que facer un cartel de cego, e o que ten talento para isto é Celso Emilio Ferreiro. No meu despacho había unha máquina de escribir, na que eu non sabía escribir, escribía a miña muller, non sei se xa daquela algún dos meus fillos, eu nunca souben escribir. Entonces a máquina, despois dunha conversa que tivemos, deulle 4 ou 5 indicacións. Hai que facer o cartel de cego, que para que chegue o texto á xente, para que a xente o entenda, para que a xente se implique, porque daquela xa se coñecía un texto que era idóneo, o Paco Pixiñas de Celso Emilio Ferreiro, que é genial nese xénero. Tanto que Díaz Pardo quedou tan entusiasmado co Paco Pixiñas antes de escribir os 4 cartéis de cego de que vai falar Esperanza Mariño, que inventou, porque outra faceta de Díaz Pardo, inventou unha máquina de cantar. En unha feira agrícola que houbo anos 72, quizáis, en Ferrol, unha feira franquista, non sei como se amañou, valéndose de amigos ou do que fose, para que el instalase ali a súa máquina de cantar. A súa máquina de cantar, existen fotos, porque non sei se sería destruída ou se estará hoxe no Gallás, que debería estar, porque é un monumento histórico. El recordaba un cego así co violín, e de pronto o violín movíase un pouco e oías unha voz. Ao parecer non se entendían moi ben os versos, porque o aparato técnicamente aínda non estaba perfeccionado. Pero ali se cantou o Paco Pixiñas, con esa máquina de trobar, como lle chamaría Antonio Machado, pero Isa Díaz Pardo creo que lle chamou máquina de cantar. Estaba preocupado. O cartel de cego para ele é poesía que debe chegar á xente, a toda a xente, esa xente popular que non lê libros. Hai infinita xente que non lê libros. No ano 60 había moita xente que era analfabeta, e analfabeta en galego casi toda. Moita xente aprendeu a ler en galego en Memorias dun neno labrego de Neira Vilas, en un libro que reeditou aquí en Vigo Álvarez Blázquez, na colección O Moucho, Catecismo do Labrego, polo que en moi poucos anos saíron 20 edicións. A xente só leu, aprendeu a ler en galego aí, e a partir de aí solicitou outros libros. Non existía a librería Cartabón, pero viñan ás librerías e solicitaban outros libros máis ou menos parecidos. E entraba a xente popular, se teñen algún libro así como o Catecismo do Labrego, etc. Pois mire, temos o Paco Pixiñas, temos isto, aquí o dunha criada que está farta da ama en Londres, unha criada galega, e termina matándoa. Non é que eu sea partidario de matar a ninguén, e menos unha señora de Londres. Sí, pero no romance a criada está tan farta dos asoballamentos da ama. Claro, eu non son partidario da pena de morte, pero tamén non son partidario dos asoballamentos. E chega un momento en que os asoballamentos son tales que perda conciencia das cousas a tal criada, e a criada comete algo que a lei non permite e que a miña conciencia tampouco permite, pero que teño que entender. Pero aí está o problema da emigración, o problema da criada analfabeta en Londres, etc., etc., que é sobre o que hai que concienciar na España franquista como quen non quere a cousa. A partir de aí nacen estes cartéis de cego. E xa eu creo que estaría hoxe moi contento. En galego debería decirse contente, porque vale para masculino e para feminino. Meu pai decía sempre contente. E miña irmá, ainda falando en galego, pero era moi fina, dicía, estou contente como di noso pai. Esa forma arcaica xa lle atribuía ao pai. Xa non era, nós tiñamos que falar un galego máis moderno, máis fino, máis urbano, e tal e que sei eu. E máis franquista. Bueno, estaría contente Isa Díaz Pardo de que unha persoa como a profesora Esperanza Mariño, con tanto rigor na investigación, con tanto compromiso na causa de Díaz Pardo, porque Díaz Pardo non é só un autor que está aí, que hai que estudiar, un capítulo queda xa definitivamente estudiado, o da súa poesía, é unha causa,
é unha causa. Estar con Díaz Pardo é estar coa causa dunha maneira de entender en nivel progresista a Galicia, é estar coa causa da xustiza, coas causas xustas, como decía con moita frecuencia o propio Díaz Pardo. Eu alegreime moito cando vin que unha das facetas menos coñecidas, prácticamente descoñecidas, aínda polos días pardianos, encontrou unha estudosa como a profesora Esperanza Mariño. Que me disculpe, porque eu tamén aproveitei a Esperanza Mariño como pretexto para esta homilía predominical que acaban de oír. Moitas gracias. Ben, boa tarde, ante todo, encantada de estar en Vigo, que eu veño de Compostela, e quero dar as grazas á Librería Carpadón, que desde o primeiro momento foi a xente moi amable comigo, e especialmente a Xesús Alonso Montero, que compañeiro de xeira, mestre, sobre todo, desde hai todos eses anos que el dicía. Efectivamente, empecé a estudar a Isaac realmente polo que comentou nun principio, porque pertenzo a esa Academia Real, por tanto existiu, sobre todo non Real Academia, sino Academia Real, Academia verdadeira, realista, que se creou no ano 2013 en Compostela. Tivemos unha reunión, Isaac morrera no 2012, entón el decidiu, el é o presidente, decidiu que había que facer algo para que a súa figura continuase viva. Entón eu fui seleccionada para estar aí dentro e desde ese momento pois empecé a investigar sobre Isaac. Eu coñecino, por desgraza trateino moi pouco, moito menos do que me tería gustado, porque me pareceu sempre excepcional, pero algo tratei. E entón considerei efectivamente que era moi importante, que é imprescindible nesta terra nosa, e a partir de aí empecé a estudar a súa biografía e a súa obra. Da obra o que máis me interesou foi a poesía por ser a máis descoñecida, non por ser a máis interesante, sino a máis incógnita. Entón, el suxerírame, foi precisamente o que me dixo, hai dous primeiros poemas na revista Aturuxo, e eu empecé a tirar do fiño, a cachear por todos os lados, e así foi saindo. Ben, houve moitos atrancos, este libro é un labor de 7 anos, realmente. Foi difícil porque houve que buscar en moitos sitios. A obra de Isaac estaba espallada por revistas, libros, folletos, etc. Totalmente dispersa. Entón non foi un labor fácil, pero sí me pareceu apaixonante. Mais que de Isaac, el xa falou de Isaac, pode falar que foron compañeiros pois 50 anos ou máis. Eu non podo falar así de Isaac porque o tratei pouco, insisto, pero quería comentar a figura del, e non só a del, a importancia da familia dos Díaz Valiño en Galiza. Isaac era unha persoa excepcional, pero tamén era fillo dunha educación que recibiu. E aí foi, en parte, un privilexiado. O pai, Camilo Díaz Valiño, era xa un artista moi coñecido, aínda que era ferrolán, traballou en Santiago, decidiu viver en Santiago e era moi coñecido na cidade na súa época. Despois o franquismo quixo esquecelo, foi algo consciente, de feito chegou a difundir algún cartel de Díaz Valiño das festas do Apóstolo, pero de xeito anónimo, é dicir, usurpou o cartel. Pero había un intento claro de esquecemento, e casi o conseguiu. O que pasa que hoxe en día, por fortuna, Camilo Díaz Valiño volve a estar reivindicado, reactualizado, moi estudado. Acaba de sair un libro esta semana que é o legado de Camilo Díaz Valiño, precisamente de Iria Friné Vázquez Rivera. Un libro moi bo, só puiden mirar, como decían os vellos antes, os santiños, só puiden pasar páxinas porque non tiven tempo para máis, pero realmente interesante. Entón, esta familia, a dos Díaz Valiño, é excepcional. Eran 9 irmáns, un morreu na infancia, era moi pequeniño, sobreviviron 8, pero deses 8, 5 deles eran artistas. Entón, eu quero citar os máis importantes. A Camilo voulle dedicar
tempo especial despois, pero Indalecio, por exemplo, que tivo moita relación con Isaac, ou mellor dito, Isaac tivo moita relación co seu tío, Indalecio era como o irmán Camilo, era delineante, pero tamén era escultor. Había outro irmán que era Ramiro era músico. Non, perdón, Ramiro era siluetista, o músico era Germán. Iso é, eses tres. E logo había unha muller excepcional que era Lolita. Ben, Lolita era profesora, era debuxante e era pintora. E hai que dicir que xunto con Carmen Corredoira, que era pintora tamén, foron as dúas primeiras mulleres académicas pertencentes á Real Academia Galega de Belas Artes. Entón, hoxendía houve unha exposición xa na Coruña sobre Lolita Díaz Valiño, houve outra no Baiás, en Compostela, estánse editando libros sobre a súa persoa, no futuro van vir moito máis. Entón, os Díaz Valiño quedan aí para sempre, pero quer dicir que esa saga era absolutamente extraordinaria. Hai que dicir que moitos deles, destes irmáns, foron bolseiros da Deputación da Coruña, como o propio Isaac o foi, e hoxendía a tradición continúa no fillo pequeno de Isaac, Xosé, porque Xosé tamén é académico na Real Academia de Belas Artes, como foron os seus tíos. Entón, quero dicir que foi un ambiente de privilexio. Isaac é fillo de quen é da época, tamén desa familia. Entón, os Díaz Valiño, eu poucas familias coñezo neste país con esa tradición. É dicir, de 8 irmáns, 5 artistas e 5 brillantes artistas. Ben, sobre Camilo. Camilo era polifacético, realmente era delineante no Concello de Santiago, ese era o seu oficio. Pero aparte diso era cartelista, era debuxante, era escenógrafo, era pintor e aparte tamén traballou na escrita, fixo pouquiño, pero escribiu algo de narración e algo de poesía, é dicir que tamén trataba as letras. Foi unha persoa excepcional, repito, moi coñecido en Compostela na época, era unha persoa moi importante, pero logo houve anos en que estivo conscientemente esquecido. Hoxe en día, afortunadamente, creo que xa empeza a ocupar o lugar que lle corresponde. Camilo tivo unha influencia determinante sobre Isaac, era o seu referente ético e educouno de forma que se comprometese coas causas nobres, coas causas xustas. Entón, hai que dicir que Isaac é fillo dese pai tamén excepcional, como artista e como persoa. Ben, o periplo vital de Isaac, Xesús falou do Isaac adulto, do feito e dereito, pero realmente a vida de Isaac daba para a novela. El falaba de que necesita unha boa biografía, estou totalmente de acordo, pero que tamén se podía novelar a súa vida, coa diferenza de que a realidade supera a ficción, porque a vida de Isaac supera moitas novelas. Isaac naceu en Compostela no ano 20, en agosto do ano 20, e viviu un ambiente efervescente. El falaba de que Isaac por aquí, por Vigo, nesa manifestación do 1º de maio, vestido de pioneiro rojo, efectivamente, el militaba nas juventudes socialistas daquel momento. Comprometido, unificadas. Ben, entón comprometido desde sempre co seu uniforme de pioneiro. Ben, o pai non era así, o pai non era tan radical, digamos, radical é o que vai á raíz, depende do que entendamos por radical, pero era máis moderado, moito máis. Isaac tiña moi claro desde o principio o que quería ser e onde estaba. Ben, entón, desde o primeiro momento colabora nos cartéis do Estatuto de Autonomía, etc. Sempre é activo, contribuiu en mítings na República, etc. Ben, até aí, perfecto. Ele empezaba a despuntar, substituíu o pai como profesor de debuxo en algunhas clases, era xa hiperactivo para a súa idade. Cal foi o detonante que lles cambiou a vida? Evidentemente, a Guerra Civil. Nos primeiros días da Guerra Civil, un 14 de agosto, Camilo Díaz Valiño foi fusilado. Entón, viñeron a avisar a casa porque estaban buscando Isaac para matalo tamén. E Isaac era un rapaz de 15 anos. Entón, o tío Indalecio da Coruña, ese que era delineante, que era escultor, que vivía na praza de Pontevedra, ven no recoller, subiron primeiro nun taxi, logo indo no Castromil. A escena é arrepiante, porque o Castromil de Santiago a Coruña tiña que parar á altura de Ordes, tiña que parar porque as beiras rúas, é dicir, as cunetas, estaban estradas de cadáveres. Son estampas da Guerra Civil absolutamente aberrantes. El ia disfrazado cunha pucha e unhas lentes de sol para non ser recoñecido,
E ali estivo recolleito na casa do tío Indalecio. Súa nai e súa irmá tiveron que ir con outra tía. Deixaron Compostela e deixaron todo atrás. Foi unha familia fortemente represaliada. Marcharon co posto, Isaac coa gafa, coas lentas e coas puchas, non levaba máis nada. Todo o expoliaron, os fascistas entraron na casa, repañaron o que puderon, e ese foi o primeiro dos exilios de Isaac. Hai que dicir que estivo confinado na casa do tío Indalecio 6 meses. Agora que todos sabemos o que é un confinamento, que o vivimos en propia carne, pero del foron 6 meses literais, desde agosto a febreiro, sin poder sair á rúa. O que significa iso? E desde a ventá tiña que contemplar, horrorizado, manifestacións franquistas. Entón, a súa vida saltou polos aires. Hai que dicir que a nai, a partir de aí, empezou a trastabillar, a faltarlle o home, o ver, o contemplar todo aquel horror, e empezou a perder a consciencia, a perder a razón. É dicir, Isaac quedou orfo de pai con 15 anos e de nai con 18, porque a nai morreu 2 anos e algo despois. Entón, el converteuse no sostén da pouca familia que quedaba, era a súa irmá, a única que sobreviría. O soño do pai fora que o fillo, Isaac, o único fillo varón, fora arquitecto, non puido ser, non había cartos, entón estudou Belas Artes, que era o máis asequible para a época. Hai que dicir que en 2 anos el fixo 4 cursos, o prodixio de Isaac sempre. Fora estudou Belas Artes por unha bolsa da Deputación da Coruña, do contrario, ni sequera podería ter estudado. El sempre decía que lle tería gustado compracer o pai, el tiña xa asumido que, posto que o pai quería que fose arquitecto, ele estaba disposto a selo, pero foi outra cousa. Ben, entón a vida de Isaac é auténticamente novelesca. Ese da Coruña decía que fora o primeiro exilio, é dicir, en Compostela nada quedou deles, nin casa, nin nada, de nada. O pai tirado nunha beira rúa de Palas de Rei, aínda hoxe non se sabe onde está soterrado. En fin, unha historia moi especial. Ben, non quería despois incidir na polifacecia de Isaac, na súa excepcionalidade. Xesús falou suficientemente, decir, hai un Isaac ceramista. El dicía humildemente que facía cacharriños, realmente os cacharriños. Non só home que botou a andar Sargadelos, o pintor afamado. Hai unha anécdota, creo que a xente non sabe, pero realmente el tiña unha carreira meteórica como pintor. Xa expoñía en Londres, en Francia, en toda España, en Madrid, Barcelona, Coruña, Vigo, etc. O ter tanta zona, Franco, hai que retomar agora, hai que lembrar que Franco naceu en Ferrol. E por esas casualidades da vida, era veciño moi próximo de Camilo Díaz Valiño, do pai de Isaac. E de feito estudaron xuntos no colexio de Quit, de Ferrol. Era un colexio privado para a elite ferrolá. E levábase bastante ben con Camilo, non é que fosen amigos da alma, pero si eran colegas, e levábanse bastante ben. Entón, cando chegou oídos de Franco aquel pintor tan extraordinario que era Isaac, dixeronlle tamén que era de pai de Ferrol, etc. El soubo inmediatamente que era o fillo do seu antigo camarada, o colega, mellor dito, de camarada, xo así, moi comunista, o seu colega Camilo. Entón, inmediatamente chamou a Isaac, quixo contactar con el, e a misión era pelo servizo do franquismo. Obviamente era que pintase a bóveda do Val dos Caídos, mal chamado Val dos Caídos, realmente Cuelgamuros. Cando a Isaac lle transmitiron tal cousa, eran ordes do caudillo, pero el negábase. Dicía, ten dito literalmente que antes de colaborar con Franco prefería que lle cortasen unha man. E iso dicía un artista, despois de lle fusilaron o pai e de arruinaren a familia e de todo canto fixeron. En fin, entón, el rotundamente dixo que non, pero Franco non admitía un non por resposta. Había que ter alguna excusa na manga, porque do contrario era imposible. Entón, a excusa foi que ele estaba creando unha empresa de cerámica en Galiza. E, entón, amparándose niso, el tiña que estar ali presente, non podía dedicarse a pintar. Supoño que Franco entendeu a evasiva, de feito mandáballe ali a inspectores continuamente a supervisar e a cebarse coa empresa e a poñer boas multas, sempre que podía. Pero, en calquera caso, indirectamente, Isaac negouse a colaborar con Franco, iso está claro. Ben, naquel momento Isaac, esa polifacecia súa, Edicioso Castro foi algo extraordinario coa memoria do exilio.
Aí Isaac dicía, os historiadores din que os que non son historiadores non deben meterse nisto. Pareceme moi ben, pero que eles tampouco fan nada pola memoria histórica. E era certo. Entón, na súa editorial, todo o mundo que quería investigar e tratar sobre a historia tiña a porta franca, aparte de publicar ese primeiro poemario de xente noviña ilusionada ou esa primeira narración. Pero, sobre todo, Isaac creou esta editorial despois de ter contacto con Luis Seoane en Buenos Aires e coñecer como funcionaba unha editorial por dentro, primeiro que fixo cando chegou a Galiza, antes de vir definitivamente, pero no ano 63, creou Edicións do Castro porque este país estaba desmemoriado e realmente analfabetizado e había que lembrar o pasado para saber realmente cal sería o futuro. Ben, entón, no ano 55 precisamente, Isaac, que traballaba en moitísimos campos, empeza a despuntar na poesía, publica o seu primeiro poema que se chama Cacheno. Cando lle digo a xente Cacheno, sobre todo o meu alumnado, mira así para mí, Cacheno. Cacheno realmente é un anaco de algo previamente escachado. Esa é unha metáfora sobre a súa vida, o desartellamento da súa familia, aquela familia feliz que foron un día e que despois saltou polos aires a partir da guerra. Entón, está sempre referíndose ás súas raíces. Iso é Cacheno. Ben, é o primeiro poema, ele está pensando xa en marchar a América, porque moita xente non o sabe, pero Isaac viviu na Argentina durante casi 13 anos. Foi outro dos seus exilios. E que se lle perdeu a Isaac ali, porque ademais el non estivo en Buenos Aires ni nada, iso estivo perdido nunha parte remota do mundo, nun lugar ao sur de Buenos Aires, a 108 kilómetros, que se chama Magdalena. Hoxe en día é unha vila de 15.000 habitantes, un sitio pequeno. E que foi... Realmente el quería estar en Buenos Aires coa xente do exilio, pero non era posible. El quería ir ali montar unha empresa que logo foi o Xermolo de Sargadelos, era Porcelanas de Magdalena, titulábase. E ali o intendente de Magdalena quería atraer xente naquele momento porque era unha zona despoboada, era unha zona que se inundaba periódicamente coas augas do río e que non se día fora o lugar onde vivía unha tribu, os indios Tubichamini. Ben, entón nese lugar inhóspito, en certo modo, o intendente quería atraer poboación, entón houve un desconto para que a xente vivise ali, que implantase industrias. Isaac foi un deles. E ali, lonxe de todo, foi onde empezou a funcionar esa empresa, que foi famosísima, ten saído nos medios de comunicación argentinos, na televisión, na prensa, etc. Ali houve un obradoiro infantil, en fin, aínda se conserva parte desa cerámica. Neste momento hai unha exposición de Isaac en Vigo, pode verse cerámica de Magdalena. Ben, entón, por que parte Isaac para o exilio? Cando el primeiro triunfara como poeta, logo renuncia, como poeta, Deus, non, el triunfara primeiro como pintor. Entón, por que renuncia á pintura? Porque por este problema con Franco. Un deles, non o único, porque os que podía retratar na época, quen podía pagar a pintura na España dos anos 50, que era famélica e depauperada e tuberculosa e pobre e chea de medo? Ben, pois podían pagala, evidentemente, os ricos, os burgueses. Entón, el dixo tamén literalmente que estaba farto de pintar señoras cheas de europeis e de xoias e burgueses acicalados. Estaba farto. El estivo sempre co pobo e non lle gustaba retratar iso, nin vender cadros a esa xente. E despois o problema de Franco, porque el tivo que excusarse na cerámica para non pintar a famosa bóveda. Entón, renunciou a pintura, un caso insólito, un pleno éxito, unha carreira brillantísima, renuncia, e despois, cando empeza a ser famoso ceramista tamén, vai e lisca para a América. Realmente moita xente non comprendería nunca nada. Vai para a América porque é chamado, é convocado desde ali. Ali estaba no exilio, Castelao morrera no ano 50, pero está un Seoane, está Núñez Búa, está Lorenzo Varela, está Arturo Cuadrado e está Blanco Amor, que son os seus principais 5 amigos, sobre todo Seoane. Entón van buscar literalmente Núñez Búa, vai buscalo a casa, literalmente chega a Sada, entón dille que a América están chegando os ecos do seu triunfo na cerámica, por que non vai ali, establece unha fábrica e pretenden recrear o futuro Sargadelos, porque nun principio non era Sargadelos, era simplemente cerámica do Castro. Entón, el, atraído por esa idea e tamén por estar en contacto co exilio, porque el empezou a publicar aquí.
o quería publicar aquí, sí, publicou eses primeiros poemas na revista Aturuxo, que era para a época impresionante, unha revista bilingüe, que para ser do ano 52 xa estaba ben, atreverse a ser bilingüe. É unha das máis prestixiosas da posguerra a nivel do Estado español, non a nivel galego, a nivel estatal. Entón, ele empeza a publicar aí, a revista está codirixida por un curmán de Isaac, que é Tomás Barros Pardo, e aí empeza a escribir, pero máis que poesía, aínda que Isaac confesou que naquel momento tiña previsto escribir un poemario, mesmo lle tiña buscado o título, pero logo meteuse en mil outras cousas e non puido acabar. Unha verdadeira mágoa, porque ese poemario nunca chegou a ver a luz. Claro que mágoa non, porque entre tanto Isaac non perdía o tempo, facía 1000 e pico de cousas máis. Pero a min teríame gustado ver ese poemario en concreto, pero en fin, iso é defecto de filólogo, ou paixón de filólogo. Ben, entón el marcha para o exilio e di que a etapa argentina é moi descoñecida esta etapa, di que foi fulcral na súa vida. Eu escribí un artigo que se vai publicar agora sobre Isaac na Argentina, pero sei que o fillo maior, que viviu con el varios anos ali, está para publicar un libro tamén, un libro extenso, sobre a súa estadía argentina co pai. Ben, pois el crea a fábrica ali, a fábrica Celtia, e ali van a visitar non só os exiliados galegos, sino tamén xente galega que vai alá pois chamada polo exilio. Por exemplo, Otero Pedrallo pasa por ali, Neira Vilas pasa por ali, e moitos exiliados españois tamén. É dicir, que é un punto de encontro. Ben, é unha etapa próspera, hai que dicir que Isaac eses casi 13 anos, desde 1955 o 68, non está sin vir a Galiza, está cruzando o Atlántico, indo e vindo continuamente, porque ele, ao mesmo tempo, non quere descoidar a empresa do Castro, que quedou solidamente alicerzada aquí. Entón, a muller ocupase un pouco diso, os fillos tamén, e el está nun lado e outro traballando como un titán, que foi o que fixo toda a vida. Ben, o exilio para Isaac, que di que cometeu erros na súa vida e cousas das que se arrepentiu, cousas que saíron mal, fracasos, decía el, pero esa etapa dixo que fora a máis brillante. El está nun país libre, pode ver filmes aquí censurados, pode vivir libremente, pode dicir abertamente o que pensa, ten unha tertulia intelectual no Tortoni, ten contacto con todos os intelectuais argentinos da época, por suposto do exilio galego. Entón é un período de prosperidade para el, de felicidade, porque é un país libre. Ali empezou a publicar, porque el tentara publicar en Galiza as dúas obras de teatro, Midas e O ángulo de pedra. E había un censor que era amigo da familia, porque por parte da muller, a muller era da alta burguesía, de feito o pai tiña un pazo, era abogado, etc. Era xente de alcurnia na época. Entón, un dos amigos da familia política, co que el se levaba ben, era censor, curiosamente. Entón, como amigo, Isaac pasoulle os libros, antes de seren publicados, para que lle botaran unha visual e que lle dixera se podían ser publicados ou non. E o censor dixolle, despois de lelos, que de ninguna maneira, e que por favor lle pedía que non lle comentase a ninguén que llos pasara a él, porque senón tamén ia meter o censor nunha boa lea. Entón, visto isto, Isaac viu que aquí non había posibilidade ninguna de facer nada útil, e vai alá e publicalle eses libros Luis e Oana. Entón, como escritor, quitando estes dous poemiñas primeiros da revista Aturuxo, realmente Isaac nace como escritor en Buenos Aires. Aí publícase a súa única narrativa longa, até hoxe en día, e publícanse estes dous dramas, que a min algún día me gustaría ver representados en teatro. Xa veremos. Ben, ao mesmo tempo xa dixen que ali aprende como funciona un editorial, porque Seoane fundara varias, Botella al Mar, que ainda existe hoxe en día, etc., etc., Citania e moitas outras. Entón, el coñece o funcionamento dun editorial por dentro. E é idea de Seoane del que nada máis chegar a Galiza, cando Isaac chegase definitivamente, para sentarse aquí e non volver marchar, que vai poñer en marcha un editorial. Efectivamente, o que fai. Ben, dos poemas en sí, eu non quería falar moito porque considero que un libro, para min un libro é sempre unha revelación. Si me contan como acaba a historia, de que trata e todo iso, xa me resulta máis aburrido. Creo que é importante descubrir, manter ese misterio. Entón eu non quero desvelar todo o que di o libro, porque entón o libro perdería
interese, perdería misterio, perdería valor. Pero sí quería insistir un pouco nel. A Xesús gustanlle moitísimo os cartéis de cego. Ben, teño que dicir que a Isaac tamén, é dicir, que os consideraba do máis valioso da súa obra. El xa falou bastante, comentou que naceran en Lugo, realmente aí da entrevista con Celso Emilio. Efectivamente, Isaac, que era compostelán, ademais a súa casa natal, a casa da Tumbona, estaba preto da Alameda de Santa Susana, da actual Alameda de Santiago. Claro, hoxendía Compostela non é nada do que era, pero naquel momento todos os xoves, na feira dos xoves, viñan os tratantes de toda Galiza con vacas, porcos, cabalos, ovellas. Era unha feira fortísima, iso xa desde o medievo. Entón, que había naquela época, na infancia de Isaac? El naceu nos anos 20, pois poñámoslle anos 20 e tantos, anos 30. Había, entre outros, pois os cegos, que viñan acompañados con esa muller que repartía os papeliños, pasaba a gorra, etc. Entón, hoxendía o cego para non ser insólito, pero naquel momento era moi determinante na cultura popular porque eran realmente famosos e a xente compraba sempre os folletiños dos cartéis. Era un espectáculo popular, aínda que Isaac non somente tiña ese, el vivía no centro de Santiago, entón, aparte o pai era escenógrafo, creaba escenarios, etc. Entón, el ia moito ao teatro, ia moito ao cinema, o que hoxe en día, non sei se coñecedes Compostela, pero que é o teatro principal, o Salón Teatro, que se existían na súa época. Están os dous na Rúa Nova. Entón, el era frecuente, traía e levaba recados, pero tamén asistía ao cinema como espectador. Por exemplo, recordaba perfectamente o paso do cinema mudo ao cinema sonoro. Era algo que el viviu. E había toda clase de espectáculos, é dicir, que tiña unha formación cultural moi sólida. Pero o dos cegos a él impresionaba, porque ademais o cartel de cego normalmente narra sempre crimes truculentos ou historias así moi psicodélicas. Entón, el sabía cartéis de cego de memoria. Chegou a repetir o crime de Catoira. Podía recitalo de pé a pé. É dicir, que o impresionaban moito. Entón, sempre lle quedou na cabeza pois, ese tipo de cartel popular que ten rima, que é rítmico, que é fácil de aprender. Ben, entón, a partir da idea de Celso Emilio, ele escribe 4 cartéis. O primeiro é a nave espacial. El creara un tríptico que se conserva, é dicir, unha pintura moi grande, que cando fixo a súa derradeira exposición na Casa da Parra en Compostela, incluíu, porque para ele era importante. Entón, a nave espacial é unha crítica, aí retoma a raíz de Celso Emilio, é unha crítica sobre todos os emigrantes, non só, vamos ver, emigrantes non como tal, os emigrantes son os desposuídos da terra, non emigrantes en tanto que tales, sino emigrantes que só pensan en adquirir bens materiais e non pensan en nada máis, é dicir, sin inquietudes, sin ideas, sin saber que é o progreso, sin aspirar a él, é dicir, simplemente pois gañar cartos e amorear cartos e amorear, cousa que para él non ten sentido. Os cartos teñen que ter unha finalidade de serviren para algo, do contrario non melloran para nada ninguna persoa, ninguna sociedade, se non son ben empregados. Entón é unha crítica de dous que aspiran a ser tendeiros e créase a nave espacial. Hai que pensar que a finais dos 60 o home chegara á Lúa, en aquel momento era unha eclosión, iso era o mellor que podía pasar, o máis fantástico, ciencia ficción, chegar á Lúa. Entón, eles alugan unha nave espacial para continuaren vendendo. É dicir, acaba o cartel de cego, van faguendo polo ceo o que facían na Terra. É dicir, nada muda xa máis. Isaac estaba en contra da carreira espacial, da rivalidade das potencias daquela da URSS con Estados Unidos, etc., porque dicía que había problemas suficientes na Terra sin resolver como para andar buscando polo espazo adiante cousas que non tiñan sentido. El vío así. Ben, é un cartel moi valioso para él, xa digo, na súa exposición, el mantivo ese tríptico, porque me interesaba moito. Logo veu o do Marqués de Sargadelos, casi unha premonición, é a historia truculenta do ilustrado Antonio Raimundo Ibáñez, que acaba asasinado violentamente, salvaxemente, ademais de que maneira, por unha turba enardecida, unha turba ignorante, acirrada por inimigos políticos, pola Igrexa, etc. Tira a ignorancia personificada. E despois, Xesús falou do crime de Londres, e hai que engadir que está baseado nunha historia real.
A rapaza, era unha rapaza noviña, unha criada de servir, chamábase Carmen Varela, e nacera no que é hoxe o polígono industrial de Bens. Esa foi a súa primeira desgraza, porque ela era dos Arrabaldes da Coruña, e en Bens entra o franquismo para expropiar, crear aí un petrolíber, petróleo, contaminar todo, etc. Expropian os bens. Entón, ese é o principio do fin desa familia, que son 11 irmáns, mortos de fame casi. Esta rapaza non lle queda outra saída que a prostitución ou emigración como criada de servir. É criada de servir e aí veñen as humillacións diarias, as vexacións. Por outra banda, ela está mandando cartos a casa pensando que os pais lle van facer un niño para cando ela chegue ter algo que a apoie, e os pais están mortos de fame con enfermidades, non teñen médico, non tiñan seguridade social, non tiñan nada, e entón están comendo os cartos todos. E cando ela sabe que o seu sufrimento de Londres e as súas vexacións realmente a ela non lle serviron para nada de provento, cando empeza a trastabillar e perde o norte. Ben, este cartel Isaac publicara anos antes no franquismo, nunca se atreveu a publicalo, senón xa tiña problemas de abondo. Entón, tivo que esperar a que chegase a democracia para publicarlo. E despois, o cartel final, polo que el sentía unha paixón especial tamén, titúlase simplemente Castelao, e aí podería falar Xesús tamén, porque estiveron os dous xuntos, entre outros, e aparte dimistiron xuntos do Consello da Cultura Galega, porque trouxeran os restos de Castelao desde a Chacarita, de Buenos Aires, e non deixaran, foi patrimonio da Xunta, non deixaron que a xente se acercase, que saíse a recibir Castelao despois de tantos anos. Entón, non están de acordo eles os dous con ese tratamento, e sobre todo Isaac quere denunciar que están santificando Castelao. Castelao foi moitísimas cousas con Isaac. Foi debuxante, foi pintor, foi caricaturista, foi profesor, foi médico, foi moitísimas cousas, pero sobre todo foi político, que é unha faceta que a xente non lle gusta recordar sempre, especialmente no franquismo, non gustaba. De feito, cando morreu, apareceu nos xornais españois que morrera Castelao humorista e dibujante, nunca político, cando estaba no exilio por ter sido político, non por debuxante nin caricaturista. De feito, fixérase neses 25 anos de paz, pois Franco fixera rogar que era iso, caricaturista e tal. Entón, inmediatamente, Isaac planta todo, vai a París, ponse en contacto con Rubio Ibérico e di, hai que publicar un libro sobre Castelao, pero dicindo que era verdadeiramente, que era político. O libro publicouse, pero o autor que o publicou puxeronlle pena de cárcel, unha multa extraordinaria que tivo que axudar a sufragar Isaac, etc. Moitas historias hai detrás disto. Entón, nos anos 80, que cando traen o cadáver de Castelao, os restos, el di que se nega contra esa santificación oficial de Castelao. Un santiño inofensivo, di literalmente, un santiño inofensivo nun altar escolleito. Que eu temo que o que van querer facer no futuro con Isaac. Xesús estivo comentando a súa vea política, desde que era pionero rojo, moi forte, desde a adolescencia, e un home sempre comprometido coas causas xustas, pero tamén participando activamente na política. Isaac non foi só o ceramista, non foi só o pintor, non foi só o editor, non foi só o empresario, non foi só, pois, todas as facetas que lle cumprían. Foi moito máis que iso. Ben, vou ir acabando porque xa me toca. Simplemente quería insistir, eu como literata teño que falar da faceta literaria dele. Non podo falar da ceramista, non teño nada que facer aí, non é o meu terreo, nin como empresario, nin nada. Pero como literato hai que dicir que Isaac foi moi prolífico. Xesús falaba antes dos seus artigos na Voz, que eu creo que é o máis coñecido, a faceta máis coñecida, algún ensaio, por exemplo, Galicia hoy e el resto del mundo, que é unha versión nova deste Galicia hoy do ano 66, etc. Pero a poesía era moi descoñecida, a narrativa é bastante descoñecida e o teatro é algo máis coñecido, pero tampouco demasiado. Entón, hai moito que investigar sobre Isaac, e continuo a traballar sobre ele, agora que empecé a descubrilo realmente, máis me apaixona, máis profundizo, pero quero dicir que Isaac cultivou os 4 xéneros literarios, que poesía, narrativa, teatro, ensaio, aparte fixo unha traducción tamén, aparte foi xornalista,
etcétera, etcétera. Entón, quero dicir que como literato hai moito que descubrir aínda. E como poeta, Isaac escribiu ou ben en textos exentos, é dicir, poemas soltos, ou ben poemas inseridos noutros textos literarios, dentro da narrativa ou do teatro. Pero realmente cultivou a poesía ininterrompidamente durante máis de medio século. Entón, quero dicir que poucos casos hai, non xa na literatura galega, na literatura universal, de practicar unha faceta máis de medio século, de xeito ininterrompido, con pausas, por suposto, non todos os anos seguidos, pero con continuidade. Entón, esa é unha revelación de Isaac, seguro que o futuro nos vai traer moitas máis, e nada máis decir que é Isaac Díaz Pardo é un dos portentos que temos nesta terra, que ven desa familia de artistas absolutamente extraordinaria, os Díaz Valiño, e que vai facer correr moita tinta aínda no futuro. En Compostela temoslle unha escultura na Alameda, pero eu creo que ten que haber moito máis Isaac para o futuro aínda, porque realmente a palabra poeta en grego, e el hai que asocialo con iso, poeta significaba facedor ou transformador do mundo. Isaac todo canto fixo foi por un motivo ético clarísimo. Xesús decía antes que non se fixo empresario para abochacar aí cartos, non lle interesaban os cartos, que lle interesaba que esta terra tivese noción de sí, que estivese orgullosa da súa identidade e, sobre todo, colocar Galiza no mundo. Parafraseando a Seoane, citando literalmente, nós queremos axudar a enriquecer o mundo coa nosa diferenza. Entón, achegar riqueza ao mundo era outro tipo de riqueza, non o avaro de Molière contando moediñas, sino enriquecendo o mundo doutra maneira. Entón, non hai que deslindar a faceta poética de Isaac de toda a súa vida, facedor ou transformador do mundo. Transformador para ben, outro mundo é posible, aí está o altermundismo, a riqueza, pero a riqueza cultural, e transformar o mundo para ben. Isaac foi sobre todo un home de ben, máis que poeta, máis que narrador, máis que ceramista, máis que pintor, máis que nada. Eu creo que nunha Galiza do futuro, se é xusta coa memoria de Isaac, tería que poñelo pois nun pedestal realmente elevado, sin santificalo, pero realmente sabendo da súa valía. Eu remato este libro dicindo, e para quen lle chegue o eco, que espero pois que non tarde moito un día das letras para Isaac. Empecemos por aí, despois pedimos máis. Moitas grazas pola paciencia, é un placer para mí estar nas ondas de vida. Se hai alguna pregunta. Se hai unha pregunta. Mira, non entendo cando, o sea, lle matan o pai, fuxe co seu tío a non sei onde. Indalecio, a Coruña. Sí, e pasa 6 meses pechado nesa casa, o sea, sin salir pa nada. Exactamente. No momento en que sale é porque lle levantan a pena de morte, entón. Non, vamos ver, pena de morte oficial nunca tivo, os falanxistas non, o pai non tivo un xuízo, ni sequera a farsa dun xuízo. Sacaron un bo día dos baixos de Raxoi, do Concello, desta Concello, era un cárcere en aquel momento, e lévano a fusilar con outro compañeiro. Non houbo xuízo. Entón, a pena de morte non era oficial, pero por rumores que chegaron a moitas persoas importantes en Santiago, estaban buscando Isaac para fusilalo tamén. Entón o doutor Puente Castro, xendía temoslle unha rúa dedicada ali, avisou a Coruña a familia de Isaac para que o viñesen buscar. A familia xa estaba avisada por outro lado que lle mataran o irmán, entón viñeron rapidamente buscalos a todos. Pero non era unha condena oficial, el estivo oculto para salvar a súa vida. A partir de aí, a guerra en Galiza está vencida xa, realmente. 6 meses despois, en febreiro do 37, isto é terra tomada. Entón, el ten que empezar a sacar a cabeza afora, porque el era unha boca máis, e el ten unha irmá que manter e unha nai naquele momento. Entón, decide ir saindo pouco a pouco e empezar a traballar. Si me permite esperanza. Sí, claro. Sí, vamos, porque saiu o tema do irmán. Vamos a ver, eu estes días estou escribindo un libriño sobre
Delgado Gurriarán, que vai ser o escritor do Día das Letras Galegas do ano que ven, que era do Barco de Valdeorras, dunha aldea que se chama Córdoba. E Delgado Gurriarán, desde o 18, 19 ou 20 de xullo do 36, decátase que, por ser el republicano, galeguista activo, e galeguista máis ou menos progresista, que, bueno, que poden ir contra el. Ali aparecen, apenas había falanxistas, eso sucedeu en Valdeorras e en calquera comarca de Galicia, pero a partir do 20, 25 ou 30 de xullo os falanxistas multiplícanse, bueno, porque son as revistas e tal e cual. Entonces que a súa vida perigaba. E, de feito, salvou a vida porque o irmán maior, Lucio, era xefe de falanxe. Felizmente, nestas situacións tan terribles e tan difíciles, ás veces a familia hai un de dereitas, un de esquerdas, outro de centro, e o xefe de falanxe, que era o seu irmán, logra que el vaya hasta Valladolid, donde outro xefe de falanxe fora colega del cando estudiara Dereito en Valladolid, e botalle unha man, é dicir, aí, nese falanxista, está o que prevalece a persoa, por encima, digamos, do ideario falanxista, etc., etc., e logo marchar a Portugal, de Portugal a Francia, de Francia, a fin do 37 ou principio do 38, pasa a Barcelona e loita coa España republicana. A Camilo Díaz Valiño pasearon, o que se chama no argot da época pasear, que tamén se chama levalo ás Claudias ou claudiar na provincia de Ourense. Ele está ali preso porque é do Frente Popular, é dicir, porque, por exemplo, a represión en Lugo foi menor que en calquera outra das tres provincias galegas. Por qué? Porque en Lugo é a única provincia galega onde o Partido Galeguista non vai en coalición ás eleccións de febreiro do 36 co Frente Popular. E no momento en que se produce a sublevación, o teórico da estrategia do terror é o general Mola, Emilio Mola, Navarra, bueno, que está en Navarra, di que hai que ser especialmente duros na represión, cos que colaboraron, simpatizaron, etc., co Frente Popular. Por iso, o presidente do Partido Galeguista de Lugo tivo unhas sancións mínimas. Foi Benchosei, o chama Xosé Ramón Fernández Osea, Benchosei, que foi suspendido de emprego e soldo como inspector de primeiro ensino 3 meses. E logo desterran administrativamente a Cáceres, pero recupera o posto de inspector de ensino primario. Non, a Díaz Valiño é un home do Frente Popular, porque o Partido Galeguista está co Partido Comunista, co Socialista, con a Izquierda Republicana, no Frente Popular. Entonces, os do Frente Popular hai que machacalos. A Díaz Valiño, simplemente por estar no Frente Popular. E un bo día, sácano e danlle o paseo, é dicir, vostede pasee, pode irse. E ao final, peganlle 2 tiros, e sempre, se hai que facer algunha explicación, din que lle aplican a lei de fugas, que el quiso fugarse e que por eso lle tiraron polo lombo ou pola espalda. Indalecio. Está moi ben a descripción que fai Esperanza Mariño de que é un privilexio para Isá, que vai ser artista, nacer nunha familia de artistas, un escultor, unha pintora e tal. Bueno, Indalecio era un tipo moi de dereitas, pero nas familias é así, como pasa na de Delgado Gurriarán. Donde se pode ocultar Isá? Pode ocultarse na casa dun comunista ou na casa dun galeguista coñecido? Non, na casa dun de dereitas, o seu tío. E cando as cousas amainan, porque claro, aquí os primeiros meses, sí, hasta xaneiro, febreiro, as cousas foron moi duras. Logo, o propio franquismo decatouse de que había que ser moito máis amainados na represión. Eso é unha estrategia política, Isá, isto non tuvo tempo de contalo, Isá empeza a traballar, como ele era pintor e tal e cual, pois un dos traballos, isto tengo contado a moita xente, non só a min, está un día na Coruña, subido alá a unha escada, pintando, vou non dicir en galego, a canga e as frechas, en castelán, el yugo e as frechas. Pero é unha canga, os da aldea sabemos o que é unha canga, que se pon as vacas ou aos bois. A canga e as frechas. Está pintando eso. É dicir, el traballa nunha empresa que ten que facer estes iconos. Entonces pasa por ali un falanxista ou dous e dice: oye, obrero, sabes lo que es eso?
Sí, señor, es el yugo y las flechas. ¿Y sabes para qué es? Bueno, es el signo de la falange y tal. Y dice, no, eso es porque si los obreros os desmandáis, os pondremos el yugo para siempre y tal. Isto contou Isaac. Xa que o pai foi fusilado, os franquistas controlada esta xente. E logo na familia, a tal Lolita é unha falangista, cuidado. A falangista de moito cuidado. O primeiro traballo sobre Lolita publicou no Vitoria, a miña segunda esposa, como consecuencia dunha entrevista que ten con Mimina, que por certo tiña de moita admiración a tía Lolita, e con Isá, pero era unha falangista. E entonces, esa falangista por un lado, e o tío Indalecio por outro, salvaron a vida a Isá. E logo xa Isá, que é un rapaz, ten 16 anos e medio, nese momento, bueno, pois traballa nunha empresa en que lle mandan facer moitas cousas, desde pintar un cartel anunciando unha película hasta a canga e as frechas. Logo, como el ten moito talento, como dixo moi ben Esperanza, non hai condicións económicas para facer arquitectura, porque o ingreso era difícil, e longo, e tal e cual, fai Vilas Artes, e todo o demais está perfectamente contado por Esperanza Mariño. Podes facer unha pregunta máis? Sí, claro. Xa que o pai foi fusilado, os franquistas tiñan controlada esta xente que o pai fora fusilado por... O sea, o pai foi fusilado, este marcha a Argentina, se controla a Isaac Díaz Pardo. Pero contrólase por parte de quen? Los franquistas, quero dicir, por si a ver, si monta lá un, non sei, algo, ou monta aquí algo, pertenece a resistencia ou algo, porque eu sei, asistí a unha conferencia que decían que si por exemplo, non sei que persona estaba lá en Argentina e publicou algo ou tal, e xa mandaron un asesino de aquí para matalo alá. Non teño noticias de nada. Non a Isaac, sino a outra persoa. E a Isaac o tiñan controlado os franquistas ou non? Pois iso... É que o ollo mal, o problema é meu, non era... Di que se a Isaac o teñen controlado os franquistas, se o tiñan controlado alá na Argentina. Bueno, vamos a ver. A Xoane, desde logo, sí. O control na época do franquismo, eu que non son Díaz, que non era Díaz Pardo, e que tiña 7 anos, o 18 de xullo do ano 1936, recibía en Lugo as miñas cartas moitas veces abertas. Que quería decir? Que as leía a policía. Agora vamos publicar na Fundación Otero Pedrallo o epistolario Otero Pedrallo ben Xosei, e Otero Pedrallo, que era un home católico, moi conservador, etc., dice: neste momento estou pensando moi mal do censor que está lendo esta carta, etc. Bueno, por unha peripecia. O control era grande, o control estaba en todo. Os taxistas estaban, que daquela era unha clase así, moi ao servicio do franquismo, os camareiros, etc. É dicir, había un gran control. E xa, por exemplo, o meu pai, que era franquista, meu pai estuvo en San Simón, porque na súa taberna tomaban o vaso ás 7 da tarde, o vaso 8, don Emilio Martínez, o alcalde de Vigo, Bruneo, que era o secretario da Casa do Pobo e tal e cual, e por eso, por pouco máis, pensaban que meu pai tiña afinidades con eso. Estuvo en San Simón e saiu en maio, pero en principio calquera que tiña algunha relación con calquera e tal xa... Recordo que cando o meu irmão pequeno foi ao servicio militar nunca lle deron permiso, nin fins de semana, nin tal. Por qué? Porque había como estuvera preso meu pai, que era franquista. Meu pai era un home da aldea, casi analfabeto, fillo dun sancristán, que me dicía: Suso, ti agora que non traballas, que vives ben, porque ser profesor de literatura para ele non era traballar. Explicar a Garcilaso no instituto. Ahora que vives non te metas en líos. Era un franquista. Sí, pero, claro, se estuvera en San Simón, estuvera como el Rosso, creían. Entonces había que vigilar aos fillos, entonces a ese fillo había que controlalo máis, e o pobre de meu irmão Celso, que nunca se meteu en nada, porque non me meten en algo, pero nada, pois non lle deron
a min non me controlaron no exército porque eu fun pola milicia universitaria. E pensaban que ao ser un fillo de pobre non cairía pola milicia universitaria porque non estudaría na universidade. Esa é a razón pola que a mí non me controlaron. É dicir, os tentáculos da maquinaria represora en calquera dictadura ás veces fallan. Pero estou seguro que a Isá, o fillo de Camilo, se o asesinaron é por roxo, por malo, por malvado, por mal español. Entón este é fillo dun mal español. Por tanto, haberá que vigilalo, ainda que é novo e tal e cual. Entón, as formas de vigilancia, é seguro que alá na Argentina a embaixada tiña noticias de que, bueno, a ver que declaracións facía. E facía en Galicia Emigrante, a revista que dirixía Luis Seoane, fai declaracións que nos parecen mínimamente fortes, pero, bueno, máis ou menos asumibles polo franquismo. Pero cando el firma con pseudónimo, que non se sabe que é, di unhas cousas terribles contra os ministros e contra o propio Franco. Claro, porque él sabía que as revistas donde él publicaba ali, porque decía Esperanza, ali pode ir a un cine que non se pode ver aquí. Determinadas películas que se vían na Argentina non se vían en España. Determinados libros que publicaba Editorial Losada entraban clandestinamente aquí, pero ali non eran libros clandestinos. Pero pensar que ali podía falar libremente, non. Seoane sí, que tiña nacionalidade argentina e non vivía en España, pero Isá Díaz Pardo, no ano 67, fundaron unha conferencia sobre Curros Enríquez, que era o Día da Letra Galega dedicado a ela, a París. E, bueno, di unha conferencia máis ou menos como a quedaría en Lugo ou en Vigo, porque se digo algo máis eu sei que hai un policía ali, e pode darse o caso de que cando chega a Badajas o policía xa me deteña. O sea que eso de que tiña liberdade de Díaz Pardo na Argentina... De feito, Isaac escribe en Galicia Emigrante, que é unha revista creada por Luis Seoane, e escribe, ás veces, cando escribe artigos neutros, entre comillas, ainda que nunca facía nada neutro, pero menos problemáticos, mellor dito, pon o seu propio nome, pero cando escribe artigos, por exemplo, contra a política do franquismo en determinadas cousas, bota man dun pseudónimo, porque senón a represalia é absoluta. Eu non sei, en concreto, se houve unha persecución concreta, nin o sei eu, nin probablemente ninguén, pero Seoane, que estaba no exilio cando unha vez foi a Italia a un congreso e voltou en barco e quixo parar en Vigo, e ali reuniuse aquí con Fernández del Riego, con esta xente de aquí, García Sabel, etc., e estaba a policía política detrás. Despois volveu subir no barco coa muller e foi para a Argentina, pero a policía estaba xa, sabía que ia estar ali e estivo a unha distancia. Claro, non podía estar sentada na mesa, pero a unha distancia bastante próxima, controlando o que se cocía ali. Entón, foi na taberna do Elixio. A represión era absoluta, dunha forma ou doutra. E el, Isaac, xa apagara moitas veces, é dicir, as obras de teatro en Buenos Aires, moitas obras en Buenos Aires, a narrativa tamén ali. Un libro que publicou ao chegar aquí, tivo mala idea de publicalo, censuraronllo. É dicir, que sufriu na propia carne moitas veces a censura. A ditadura franquista funcionaba máis ou menos como outras, tiña o seu aparato de represión, pero, bueno, tamén había filguas, había regandixas, tamén había maneira de burlar algunhas cousas. Aquela, hoxe xa nada. Hoxe, se quixera o xefe da policía de Vigo saber cantos estamos aquí, quen somos e o que falamos, sabes. Hoxe xa non podría haber partidos clandestinos. Eso xa se acabou. Eso seguro. Bueno, moitas gracias.